Boas tardes. Cando no curso do 2018 un fillo de un exalumno no mestre Victoriano Taibo, chamado José Luis Alonso, nos mostrou a súa extrañeza porque unha persoa que tiña libros publicados, que fora mestre da súa parroquia, realmente non tiña ningún recoñecemento no Concello. Efectivamente, non só non tiña recoñecemento ningún no Concello, sino non tiña naquele momento ningún recoñecemento en Galicia. Estaba prácticamente esquecido. Mesmo no mundo da intelectualidade. Pouca xente sabía xa quen era Victoriano Taibo García. Desde ese momento, no IEM, propuxémonos traer outra vez a superficie a figura selleira deste académico, escritor, mestre, lingüista, gran loitador, pois, sobre todo, por la lingua galega. Organizamos unha homenaxe no ano 2008 na que participaron moitas personalidades da cultura daquele momento, incluído un representante da Real Academia Galega. Xa naquel acto que fiximos entrega á Real Academia Galega por medio deste representante unha petición asinada por numerosas personalidades reclamando un día das letras galegas para Victoriano Taibo. Aquela homenaxe e aquelas accións deron como resultado varias cousas importantes. Primeiro, a edición de 4 novos libros en relación con Victoriano Taibo, que foron un monográfico sobre a súa figura, a reedición de La Agra Aberta, a edición do primeiro premio Victoriano Taibo en Entidade Local de Bodegáns por parte do IEM, e ademais a edición de dos libros de poesía que estaban inéditos, que se chamaban Rabicedo e Cabrín Follas, por parte da editorial Follas Novas, baixo a dirección editorial de Armando Requeixo. E deu tamén como importantísimo resultado o comezo da colaboración entre o IEM e a entidade local de Morgadáns, que financiou gran parte daqueles actos e despois seguiu financiando e segue a financiar o premio de poesía que leva o nome de Victoriano Taibo, entidade local de Morgadáns. Pois ben, hoxe queremos dar un paso máis na procura deste reconhecimento do persoeiro que neste momento volve a estar situado nun lugar importante do sistema literario galego, pero queremos dar un paso máis coa asignatura deste convenio coa familia, concretamente coa súa filla, Gloria Taibo, e na que nos asisten como testemunhas os netos Rubén e Francisco Fuco. Ese traballo, todo ese traballo previo, foi posible gracias en gran parte a unha colaboración inestimable, a enorme colaboración do xerro de Victoriano Taibo, Miguel Rodríguez, que de unha forma admirable se preocupou sempre de manter a memoria do seu sogro e de manter, ademais, perfectamente catalogados todos os traballos e de pescular, ademais, as revistas e xornais nos que había algún traballo, alguna nota, alguna referencia a Victoriano Taibo, e todo o tiña perfectamente organizado e catalogado. Todo isto, xunto con tamén o gran traballo de catalogación que fixera xa no seu tempo Victoriano, é o que nos van a entregar ao IEM para a súa custodia. E non solamente para que o custodiemos, sino para que lle damos naturalmente un uso que redunde en beneficio da promoción do persoeiro do que estamos falando.
confianza de tantos anos. Moitas grazas, Foucault, moitas grazas, Rubén, pola vosa colaboración. E eu, como antes fixo Miguel, tamén quería ter un recordo para Miguel Rodríguez, que nos acompañaba en casi todas as xeiras do verán. Miguel aparecía sempre, é dicir, que era un asiduo asistente ás actividades do Instituto dos Millonarios, ademais dese colaborador na conservación, ordenación, cuidado, protección dos materiais manuscritos de Editorial Online. O que hoxe facedes para o Instituto dos Estudios Millonarios é entregarnos unha xoia, unha das grandes xollas que vai ter, ou que ten o Instituto dos Estudios Millonarios que protexer, e faremos con toda a nosa dedicación e o noso cuidado. Ben sei que estamos a falar dunha documentación que probablemente a Academia Galega estivese moi interesada en tela, que probablemente a Fundación Pezol tamén tivese moito interese en telo, pero non creo que haxa sitio mellor para que este esta xoia de Victoriano Taino que en Gondomar, en Morgadáns, que non estemos físicamente en Morgadáns, si estamos cultural e administrativamente en Morgadáns. Eu creo que ali, en donde ele exerceu durante tantos anos o seu magisterio e onde escribiu moitas desas follas que vamos a ter agora en documentos orixinais, moito mellor que aquí, non basta ni de Londres a noso compromiso de que coitaremos como que é, como unha xoia, pero esas xoias que agora nos cededes temporalmente, e que, por outra banda, eu xa levo anos recibindo chamadas de estudantes de filoloxía, de alumnos de doctorado que están realizando tese de doutoramento, preguntando que escoltaran que en algún momento a documentación de Taino estaría no Instituto de Estudios Millonarios. Bueno, estamos en ese proceso, porque Taino é unha persoa que a súa propia obra, pero ademais esas cartas que se anuncian por aí que están, algunhas delas por aquí, están xa unha expectativa bastante grande, especialmente alguna documentación relacionada con Manuel Antonio, porque se conserva, como sabedes, a documentación de Manuel Antonio, e agora, pois, algunos investigadores e os interesados na investigación podrán contrastar esas cartas que temos de Taino no arquivo de Manuel Antonio, e agora podemos ver esas cartas de Manuel Antonio nos arquivos de Taino. E ademais ter os orixinais manuscritos, que é unha auténtica xoia. É o noso compromiso, Gloria, Foucault, Rubén, transmitir isto a Idara tamén, de que procuraremos por todos que isto sexa unha permanente fonte de información para os estudosos e tamén unha forma de comunicar a figura literaria e personal de Victoriano Taino, que, como antes dixo tamén Miguel, aí que está sin reconocer na súa dimensión, que realmente cada ano é máis o que se fue. Esperemos que algún día podamos celebrar en Gondomar, en Morgadáns, o ano das letras dedicado a Victoriano Taino, que estou seguro que non tardará en chegar. Moitas gracias a todos e Gloria, xa sabes que estamos aquí para
para contar con vos. Gracias. Muchas gracias.